rapaza de 17 anos sufre unha violación múltiple por parte de outros 4 rapaces de 16 e 17 anos ela non se enterou de nada ela non recordaba nada pero morreu despois de uns días fan as probas pertinentes e determinan que efectivamente foi brutalmente violada deteñen e aos detidos acusaselle de violación con agravante que o falecer a víctima pois pode ser aumentada a feminicidio. Isto uh -huh. en Bolivia. Aquí, neste país, peñe má cabeza, pois, bueno, distintos casos de mulleres asasinadas que non coñecían en principio aos seus asesinos de nada. E, Inténtase determinar se si hubo unha violación previa ao asesinato, porque iso, solo lógicamente é un agravante que vai a facer que pase pues pois, o mellor de poder ter X anos de condena a ter unha eh, prisión permanente revisable, ¿no? Por exemplo. Iso sí, Eso é cando a tipa morre. Porque se si a tipa non morre se si está viva. que decir, se si non hai o do asesinato. Cando hai o do asesinato, que haxe unha violación, agrava. Pero, en realidade, ou facemos espiritismo, ou non podemos saber se si a persona estaba inconsciente ou non. Non. Podemos saber se si estaba viva ou morta, porque os forenses saben eso pero non saben se si estaba consciente ou non. Creo, eh, que houve ciencia forense de controlo ou nada, o que conta Grison en CSI e pouco máis, ou seja, nada. Pero creo que non hai maneira exacta de determinar científicamente despois de que morreu, despois de que o corpo é cadáver, de saber se si estaba de todo consciente ou non. Se si tomara droga ou non, sí, pero do outro... Non, non teño moi claro, pero eso é un dato que dá exactamente igual. Se si houve violación, pois pues está. É un agravante. Ahora. se si a persoa está viva, non. Que como é eso? Pois pues non o sei. <laughs> non teño ni idea. Porque non son suites. E como non son xuiz, e non estudiei esas leis tan maravillosas que poden facer, que se unha persona morreu e antes a violaron, eso é unha violación, bueno, perdón, tuveron unha penetración, determinan que é unha violación, pero se a persona está viva e estaba inconsciente, co cal non se podía negar, eso resulta que non é unha violación. Non sei xa. Se si estás inconsciente para morrer despois, para ser asesinada, sí. Pero se si é para deixarte viva, non. Se é para deixarte viva, non, non conta. Eu pregunto, a que se deberá isto? No, porque todo, todo debería ter unha lógica, non? A que se deberá isto? Non será que é esta víctima de Manresa están encastejando porque bebeu antes e ela e fumou sus porros, non? non será eso, non, non estarán dicindo pois non bebieras, pois non te emborracharas, pois non fumaras un peta. Non lle estarán dicindo eso, non? Non estarán dicindo que a culpa de non poder decir que non era de que ela voluntariamente bebeu, non? A ver, non creo. Non, seguramente non, porque a justicia deste país ten que estar cos máis desfavorecidos, non? Ten que estar cas personas que son víctima de unha sociedade de merda, non? Non. Porque non vai estar de parte das persoas que se aproveitan dese sistema, das persoas desfavorecidas, das persoas que, bueno, que buscan ocupar os vacíos con certas sustancias que non llevan a echer ningún vacío, pero que as levan á perdición e aproveitanse deso para abusar delas e quedar impunes. Como vai a apoyar a justicia a esos? Que va. Que vai a ver? Que boa falta fai.